ótimo día a todos e a todas. O 28 de xuño de 1936, o povo galego dá unha das meirandes mostras de dignidade. Case un millón de galegos e galegas votaron sí a existencia política de Galiza. Votaron sí o Estatuto de Galiza fronte a pouco máis de 6.000 votos en contra. Tras ese plebiscito, o 17 de xullo de 1936, o alcalde desta cidade, o nacionalista Ángel Casal, faría entrega en Madrid dese Estatuto de Galiza xunto coa comisión designada para esa función o presidente das Cortes e o presidente da República. Aquela vontade inequívoca de autogoberno do povo galego só podía ser truncada pola forza, e así o foi. Os fusís asasinos do exército golpista do xeneral Franco alzábanse tan só un día despois. Aquel estatuto quedaría soterrado, tapado coa lousa dunha longa noite de pedra e regado co sangue do propio Casal e de tantos outros compatriotas, vos e xenerosos, entre os que sempre destacaría un, Alexandre Bóveda. Sería Bóveda un dos principais inspiradores e defensores do Estatuto de Galiza, especialmente nos seus aspectos económicos. Bóveda daríalle corpo e forma aos conceptos económicos previos en moitas ocasións intuitivos de Risco, Vilar Ponte, Murguía ou Brañas, converténdoos en propostas tremendamente adiantadas ao seu tempo e aínda hoxe, tres cuartos de século despois, lamentabelmente, de máxima actualidade. Porque hoxe a señora Merkel e o FMI exixen o Estado español unha suba inmediata do IBE, pero Bóveda xa falaba de primar a fiscalidade directa sobre a indirecta como mecanismo recadatorio máis xusto para garantir equidade social. Porque hoxe o PP afanase en defender as diputacións, os ministerios en competencias ou as delegacións de goberno, pero Bóveda xa falaba da creación dunha administración única galega como modelo de proximidade ao cidadán, de eficiencia e de modo de evitar duplicidades. Porque hoxe PP e PSOE seguen a facer unha política desde Madrid claramente discriminatoria con Galiza, pero Bóveda xa criticaba o maltrato sistemático que sufría Galiza no reparto dos orzamentos xerais do Estado, como no caso dos matadoiros ou do ferrocarril, nas reformas agrarias favorecedoras dos terratenentes do sur fronte aos labregos galegos, ou na política comercial e alfandegaria española con tratados comerciais con outros países sempre prejudiciais para Galiza. E porque hoxe está aí abaixo nunha igrexa desamortizada e volta a amortizar diante da tumba do noso castelao un presidente da Xunta de Galiza entregando unhas medallas. Ben se podría colgar el a sí mesmo unha pola súa excelente xestión a respecto da súa famosa caixa galega e solvente que se converteu nun banco pufero estafador a prezo de saldo para quen o queira mercar, e os que se sacaban a foto co señor Feijó hoxe sentados no banquillo dos acusados. Pero xa daquela, Bóveda apostaba por criar un banco da Galiza, de carácter público, en canto sería criado e avalado polo goberno galego, cuxas funcións primordiais serían facilitar a recadación, facer de caixeiro da administración autonómica, incorporar os beneficios propios dun banco central a Galiza e contribuir o establecemento dunha rede de crédito á actividade económica do país que estaría complementada, por suposto, polas caixas de aforro ás que el mesmo contribuiría, como no caso da Caixa de Aforros de Pontevedra. Pero, sobre todo, Bóveda tivo sempre claro que sen autonomía económica e financeira non é posible que exista autonomía política merecente de tal nome. Sabía que a autonomía política e financiera de Galiza era a única posibilidade de garantir o benestar e o progreso dos seus habitantes. Fixádevos até que punto Bóveda era consciente da importancia dunha facenda pública galega, que xa daquela sinalaba que o problema de Galiza non era esencialmente económico, senón fiscal, chegando a dicir no ano 33 que a nosa relación co Estado español era unha auténtica servidume económico-tributaria. Bóveda denunciaba que a discriminación que actuaba no caso de Galiza facía nas dúas vertentes orzamentarias da facenda pública. Unha, a tributaria,
cunha carga excesiva e desigual para Galiza e as súas clases maioritarias do agro e do mar, e outra a financeira, na que as desigualdades e arbitrariedades do poder central eran manifestas. Bóveda denunciaba que os grupos sociais máis amplos de Galiza estaban excluídos das decisións político-financieras, mas o vínculo fiscal existente facíalles pagar cos seus impostos a carga dun Estado que cas súas políticas públicas tanto lle discriminaba. Que de actualidade e que importante é hoxe reler a Bóveda. Amigos e amigas, remato, na transición deuse de carpetazo a cuestión nacional co consabido café para todos. No caso galego, vasco e catalán foi café con gotas, pero no sustancial o mesmo café que en Murcia, La Rioja ou Cantabria. Agora, baixo a coartada da crise, queren resolver de xeito definitivo a cuestión nacional pasando do café para todos o café para ninguén, o mellor dito, todo o café para Madrid. As dificultades ás que nos enfrentamos son obvias. Non hai atallos no longo e duro camiño cara ao pleno autogoberno da nación galega. Tampouco áreas de descanso. Está cheo de obstáculos e, ás veces, até nós mesmos metémonos pedras no zapato. Pero xa comezos do século XX, a pesares das dificultades evidentes, foi posíbel dar pasos cara adiante cruciais como aquel Estatuto do 36, no comezo do século XXI, volveremos a converter o xusto e necesario en posíbel. E para falarvos disto, está o portavoz nacional do BNG, Guillerme Vázquez. Moitísimas gracias. Buenos días a todas e a todos. E a verdad, agradecervos que estedes aquí, ¿no? Hoxe é 28 de xuño e o Bloque Nacionalista Galego con este acto pois quere recordar a data do plebiscito do Estatuto de Autonomía de 1936. Antes de nada, tamén me vades a permitir que faga referencia a que hoxe tamén na comarca de Ferrol está a ter lugar unha xornada de loita convocada pola CIGA, apoiada polo Bloque Nacionalista Galego en defensa do emprego, dun futuro para esa comarca, polo tanto tamén para Galiza, dun futuro que hoxe nos negan Goberno Central, Unión Europea ou a propia Xunta de Galiza. O Estatuto de 1936 constituíu un logro colectivo do pobo galego, un logro tamén do Partido Galeguista de Castelao e Bóveda, principais promotores do mesmo. Naquela altura, en tempos tamén de crise profunda, Castelao, Bóveda e o pobo galego entenderon, consideraron fundamental contar con autogoverno, con capacidade de decisión, con soberanía, como ferramenta imprescindível para avanzar na solución dos problemas de Galiza. 76 anos despois, por propia experiencia, para Galiza, para o pobo galego, é fundamental contar con espazos de decisión, con soberanía política, para poder afrontar con éxito a solución dos problemas causados por un modelo neoliberal, desregulado, xerarquizado, que fai auga, pero sigue aí, e por un modelo político basicamente centralista. Modelos, por certo, que canto máis se manteñan en pé, máis sufrimento innecesario ocasionarán o pobo galego. Compañeiras e compañeiros, a realidade é tozuda, non? Estamos a padecer unha crise económica, social, da democracia sin precedentes nos últimos decenios. As consecuencias para o pobo galego son devastadoras, están á vista: paro disparado, baixos salarios, emigración por miles, despoboamento de amplias zonas do noso país, inseguridade, medo ao presente e ao futuro, marxinalidade social. É a Galiza real,
muy distante desa Galiza oficial que pretende pintar o señor Feijó. Unha realidade que coas políticas de Rajoy e de Feijó sin dúbida empeorarán no futuro inmediato. Con Feijó e Rajoy non hai esperanza. Os recortes de Zapatero e de Feijó suceden os recortes de Rajoy e todo vai peor. Rajoy en 6 meses fixo brutais recortes nos dereitos salariais, laborais ou sociais. E agora pretende seguir sumando máis recortes, máis impostos. Incrementará o IBE, que conllevará ademais este incremento un brutal aumento de prezos que repercutirá, como sabemos todos e todas, precisamente máis nas rendas máis baixas, nas capas máis desfavorecidas, a empezar polos pensionistas. Disminuirá outra vez os salarios e aumentará, xa digo, todo. Agora, a partir do 1 de xuño, o coste dos medicamentos. Coste dos medicamentos aumentado que o señor Feijó naturalmente aplicará sin recurrir á capacidade de autogoberno e, por suposto, francamente, de maneira inexplicable, dado que as contas da facenda galega, como sabedes, son as máis saneadas do mundo mundial. E o canon da auga, e así sucesivamente, e todo para pagar ese préstamo en condicións ultraventaxosas que acaba de conseguir o señor Rajoy para salvar a banca. Xa sabedes que estamos diante dun preclaro líder mundial. Rajoy peta na mesa, tembla Europa, a empezar por Angela Merkel, e a partir de aí todos son ventaxas, todos son facilidades. Amigas e amigos, disminución de rendas, aumento de prezos e impostos é un espolio en toda regla ou non o é? É un auténtico saqueo, é un mega trasvase do recurso da xente aos bolsos dos banqueiros. E eso sí, a estos que tanto falan de reformas, non lle faledes de reforma fiscal para que pague quen máis ten, non lle faledes de recortes drásticos donde habería que facelos, como no gasto militar, non lle faledes, por suposto, de suprimir diputacións. O contrario, Partido Popular empeñase en engordalos. Compañeiras e compañeiros, a crise non cae do ceo. É unha crise causada polo colapso dun modelo capitalista globalizado, desregulado, hexemonizado polo capital financiero. Tamén pola crise dunhas institucións ao seu servicio e a Unión Europea como paradigma. E claro que sí, pola incapacidade absoluta duns gobernos que, máis que abrazados, fundidos cos intereses dos amos das finanzas, lonxe de atreverse a corrixir o rumbo e defender os intereses dos seus povos, insisten en máis do mesmo. Fuxen cara adiante aplicando políticas que conducen inexorablemente ao desastre económico e social. Os intereses dos amos dos cartos e os intereses dos povos e das nacións como Galiza non son conciliables, son xustamente antagónicas. Non pode servir, polo tanto, por moito que se empeñen Feijó, Rajoy ou Rubalcaba, para os povos e para as nacións como Galiza, o mesmo edificio global a través do cal os donos dos cartos imponen antidemocráticamente os seus dictados e acumulan a súa inmunda riqueza a costa de espoliar máis e máis o povo. Nin ao BNG, nin a Galiza lle serve este edificio neoliberal e centralista. Saquear o povo para cebar banqueiros, recentralizar o Estado español ao tempo que ese mesmo Estado aspira a convertirse nun Lander alemán, e persistir
nunha política, nunha vía que está máis que demostrado, non fará máis que agrandar o desastre. E esta é a única vía que nos siguen a propoñer o Partido Popular e tamén, hai que decilo, o Partido Socialista, nun acordo fáctico máis que claro a pesares de que ás veces aparenten diferencias. Compañeiras e compañeiros, para Galiza, para o pobo galego, é vital un cambio de rumbo. Nin Rajoy, nin Feijó merecen máis marxe de confianza. É vital apostar por vías alternativas como as que está a defender o Bloque Nacionalista Galego. Democracia, soberanía, cambio radical da política económica, dereitos, tamén o dereito a vivir e traballar na propia terra. Hai que camiñar por estradas absolutamente diferentes ás que nos propón o Partido Popular e o españolismo. E por iso, con toda claridade, ao Bloque Nacionalista Galego e a Galiza non nos serve este modelo de Unión Europea onde Galiza é pagana coa destrución de todos os nosos sectores produtivos básicos. E, por certo, que será eso de máis Europa? Que será eso de máis Europa? Pois simplemente máis do mesmo. E tampouco, e hai que decilo, nin ao BNG nin a Galiza nos serve este Estado español que non só impide avanzar no autogoverno, senón que dinamita as actuais competencias estatutarias con decisións día sí, día tamén do ese goberno central. Sin soberanía non hai democracia, e sin democracia non hai dereitos. Democracia, soberanía e dereitos económicos e sociais van da man. Sábeo o Bloque Nacionalista Galego, sábeo tamén a oligarquía financeira, esa que lle chaman mercados. Esa oligarquía que exerce o poder a través de institucións non elexidas por ninguén, dende o FMI, o BCE, a propia Comisión Europea, esa troika ao seu servizo, esa oligarquía para que os espazos de soberanía son un obstáculo para conseguir os seus fins. Pois eso, o que vale para eles, non pode valer para nós. E por eso tamén descofia a Cataluña. A conciencia da necesidade de soberanía ábrese paso entre os povos, entre as nacións sen Estado, e tamén ábrese paso na Galiza. Compañeiras e compañeiros, neste 28 de xuño, como hai 76 anos fixeron Castelao ou Bóveda, o BNG reafírmase na convicción de que en Bloque podemos porque Galiza pode. Frente a quenes proclaman insistentemente que Galiza non é quen de valerse por si mesma, frente a quenes inoculan no noso povo a falsa e nociva idea de que Galiza subsiste grazas a unha tamén máis que falsa solidaridade do Estado español, afirmamos que Galiza xenera e dá máis recursos ao Estado en forma de impostos do que este nos devolve en forma de financiamento. E aí están as balanzas fiscais para comprobalo. Aí están. Unha situación de desequilibrio a que se refería Rubén e que xa sabían os nacionalistas no ano 1936, hoxe incrementada pola aceptación do goberno galego de ese último modelo de financiamento lesivo para nós no ano 2009. E por eso seguimos demandando plena soberanía fiscal para Galiza, e agora, si cabe, con máis razón. No momento en que o Estado español está disposto a ceder esa soberanía fiscal a instancias supraestatais, máis necesario que nunca para este país contar con un sistema fiscal propio,
que permita a Galiza a recadación a través de una axencia tributaria propia, a xestión dos impostos, os criterios a aplicar tamén na progresividade fiscal, e se me permitides resumilo gráficamente, directamente o sistema de cupo como fórmula para garantir o apoio a noso tecido productivo ou poder prestar uns servizos mínimamente dignos. Sin soberanía, sin autogoberno real, ese autogoberno ao que renuncia a defender o señor Feijóo, Galiza está abocada irremediablemente á irrelevancia política, e xa que logo económica e tamén demográfica. A dependencia política, o feito real de que as decisións que nos afectan se tomen cada vez máis lonxe e as nosas costas, ten relación directa coa crítica situación que atravesamos como país. E no marco da actual crise, esa dependencia resulta simplemente letal. Nestes anos atrás, dende a adhesión ao Estado español á Unión Europea, Galiza entregou como a cabeza do Bautista en bandeixa de plata o esencial dos nosos sectores productivos básicos, dende o agrogandeiro ao naval. E agora, eso sí, co presidente da Xunta facendo a estatua como sempre, a dependencia, a falla de soberanía e de capacidade de decisión, vemos como facilita a expatriación do aforro galego. Por certo, unha expatriación que se produce no medio dun escándalo de directivos procesados, de miles de persoas estafadas polas participacións preferentes, e haberá que decir un escándalo consentido, avalado polo señor Núñez Feijóo. Este que agora anuncia a bombo platillo non sei que modificacións dirixidas a facer dimitir a esos mesmos responsables que el mantivo ao frente das caixas, do que foron as caixas, e ao que, por certo, haberá que recordar se opuxo, é verdad que sos, pero se opuxo o Bloque Nacionalista Galego, e aí están as hemerotecas para comprobalo. Señor Núñez Feijóo, que sigue impedindo, floritura arriba, floritura abaixo, unha comisión de investigación. Eso ten unha explicación pola que é posible entender por que se opón a constituir esa comisión de investigación. E é que o señor Núñez Feijóo sabe que hai moito lixo que tapar. É a única explicación que ten. E haberá que recordarlle, aproveitando o señor Núñez Feijóo, que mire, non lle queda outra: Banca Pública Galega, máis pronto que tarde, é a única solución neste contexto. E o naval agonizando polo taslicio veto, e o señor Feijóo sacándose da manga contratos con pemes de máis que dubidosa existencia, etc. Non é necesario rachar coa dependencia, non é necesario para Galiza ter capacidade de decisión frente a Bruxelas ou Madrid. Pois mira, se alguén cree que non é necesario, e tamén tendo en conta como está isto da Seguridade Social, que Santa Lucía lle conserve a vista, porque falta lle fará. Compañeiras e compañeiros, non hai outra. Para conquistar o futuro hoxe negado, é imprescindível rachar coas políticas neoliberales, contar con poder político real. É a alternativa certa, é a alternativa do Bloque Nacionalista Galego, avanzar hacia unha Galiza soberana, con democracia e cun modelo económico e social máis xusto. E a camiñar por esa vía alternativa, volvemos a invitar hoxe a todo o pobo galego.
nada máis, moitas gracias, viva Galiza.